Lalín, en Codeseda, en Doade. Estamos na casa do patrón. Acaba de haber uns espectáculos fermosísimos porque estamos de fiadeiro. Vimos todo o proceso do liño. Estiveron uns nenos tocando, unhas mulleres cantando, todo o proceso do liño. Estamos co director da casa do patrón, Manuel Blanco Villar, encantada de estar contigo. Bueno, acabamos de estar nun fiadeiro. Isto é unha fermosura. Más ou menos eran así os fiadeiros antigos, non? Precioso, non? Sí, moi bonito. Hai moitísimas actividades, fixeste moitas cousas, supoño que dirixir todo isto tampouco é doado, porque Bueno, isto é unha das moitísimas actividades que fai o Museo Casa do Patrón ao longo do ano, pois igual que a malla, pois igual que as xornadas arqueolóxicas, e a multitude de obradoiros para nenos e para maiores, e rutas de senderismo, etc. E, entón, bueno, pois sí, esta é unha das actividades estrela que temos, e facémoslo todos os anos no mês de outubro. Este ano, por mor da pandemia, adiantámoslo un pouquinho a setembro, polo que pode pasar. E, bueno, sí, foi unha edición un pouco especial, levamos 13 anos recreando o proceso completo do liño. Este ano foi dedicado un pouquiño, pois é un recital realmente de exaltación á lingua galega, utilizado o lenguaxe específico utilizado no proceso do liño. Que non se nos esqueza decir que tes aí un libro que acabas de presentarnos e hoxe. Sí, bueno, de feito, pois o acto constou, como vistes, coa presentación, unha breve presentación do librito de bolsillo, un manual, que é o soporte teórico para os nosos obradoiros do proceso do liño, fundamentalmente para nenos, que temos moitos ao longo do ano, como digo, e, bueno, é a parte teórica explicativa de todo o proceso do liño. E logo, pois, fixamos a recreación, como sempre, e logo as cantigas populares e as regueifas propias do fiadeiro, da fía do liño, e da lá, pois a cargo das pandereteiras de Xariza de Parada, os grupos de gaitas Ostrano da Casa do Patrón e as pandereteiras tamén da Casa do Patrón, e rematará o acto dentro dun ratiño pois unha actuación pois o solista cantautor Manuel de Felisa, pois moi coñecido, un integrante histórico do grupo A Roda de Vigo. Creo que é unha xornada moi completa, que xa fai uns días inauguramos e complementará con esta exposición que estamos a ver agora, de roupas de liño e lã, e botará unha exposición temporal nunha sala do museo, que é unha exposición monotemática de roupas de liño e lã, que estará vixente, estará ao público, aberto ao público, nos próximos días, sin custo adicional algún para os nosos visitantes. Acabades case de rematar co da malla, non supoño que estaredes esgotados, non sei como fai esta xente, porque é un equipo, antes de nada, felicitar a todos os da Casa do Patrón, porque sodes unha equipa fantástica, dende o máis grande ao máis pequeno. Aquí involucranse todo o mundo, netiñas, fillos, avós, isto é unha maravilla. Parte da maxia que ten é esa cohesión que tedes tan forte, Manolo. Como se fai isto? Bueno, eso non é doado, simplemente nace do corazón de cada un. Bueno, obviamente isto sería imposible, como moitas cousas que facemos, sin un grandísimo equipo detrás, sin un apoio, en primeiro lugar, do equipo da plantilla da Casa do Patrón, que é sinceramente moi bo. O sea, pode ter máis calidad ou pode ter menos, pero o que non se lle pode negar nunca é a dedicación e a profesionalidade e as horas de traballo e a ilusión que lle ponen. Iso é indiscutible, é absolutamente impepinable. E logo despois, a colaboración veciñal, tamén sería imposible sin a colaboración veciñal e sin o apoio do público, dos veciños e dos amigos que nos axuden a darlle un duro a isto e a adiante todos os días. Obviamente este é a labor de moita xente. Eu sempre digo que a Casa do Patrón ten un nombre así porque a casa restaurámola cando comprou miña nai, cando eu era pequeno, hai 50 anos, pues chamábase así e mantivemos o nome. Como toda restauración ben feita, debese conservar todo o que se pode, tamén o nome neste caso. Pero realmente é o nome da casa, pero este non é un museo de ningún patrón. Non somos patrón de ninguén, nin fomos, nin aspiramos a ser. Este é a casa da xente humilde e generosa de todos os galegos, empezando por nós, que sempre fomos humildes e seguimos sendo, e continuando polo apoio de máis de 6.000 galegos que colaboraron con todo o que vemos aquí, doando pezas, traballando, colaborando de máis diversas maneiras e formas. Lógicamente, isto o único que ten, o único objetivo que ten é dedicar e devolver multiplicado a todo o galego que ese lazo inmenso que nos mostraron sempre, sobre todo os máis humildes. Bueno, pois este home seguramente, señoras, señores, cando veñan vostedes aquí lle dirá aquelo de benvidos á Casa do Patrón. Benvidos, por suposto. Seredes sempre recibidos con brazos abertos. Gracias, Manolo.